preguntas na historia, na historia do século XX, que iso se aplica, polo tanto, dun xeito retroactivo, porque esa definición donde aparece o asente como protagonista da historia non só, naturalmente, se aplica á época que estaban vivindo, a época contemporánea, sino a todas as épocas históricas, porque Marlowe concretamente era un medievalista, dedicou prácticamente casi o 100% das súas investigacións á época medieval. No momento de facer a enquisa tiñamos a inquietud de actualizar as preguntas, o sea, non reducirnos á definición de historia que herdamos do século XIX, non reducirnos á definición de historia dos anales da primeira mitad do século XX, os anales se fundan en 1929, senón tratar de facer preguntas con máis actuales, de maneira que podéramos medir a reacción dos colegas aos que nos diriximos a unha posible actualización das definicións clásicas da historia como ciencia. E non só nos ocorreu mellor cousa que ampliar a definición de Bloch para sondear o eco que o teñamos da seguinte maneira: a historia é a ciencia dos homes e das mulleres no tempo e no medio ambiente. É dicir, é moi simple, é dicir, si podemos decir que Bloch introduce o paradigma social, nos introducimos nesta definición ampliada o paradigma feminista e o paradigma ecologista. A historia sería, por tanto, a ciencia dos homes e das mulleres no tempo e no medio ambiente. Naturalmente, logramos a resposta máis votada, é dicir, por parte dos entrevistados, bueno, non é entrevistados, dos que responden a enquisa por escrito ou por internet. O 74% de opcións bastante moito, o cual, bueno, é un avance respecto da formulación da Escola de Anales, pero, claro, é un avance aínda moito maior respecto da formulación positivista alemana de finais do século XIX, donde pasaríamos da definición objetivista de ciencia, absolutista de ciencia, con un 40% ao 74% de unha definición de historia como ciencia onde aparece o suxeito plural e actualizado, o suxeito colectivo como suxeito social, o suxeito colectivo como suxeito de xénero, o suxeito colectivo, se se pode falar, como medio natural, o cual nos leva a pararnos un pouquiño nesto que estamos dicindo de como pode ser que consideramos a natureza como un factor activo na historia, o sea, como un elemento subjetivo da historia. Eso requiere naturalmente certos matices. Antes de entrar nesos matices, decir de todas as maneiras que nos sorprendeu a alta votación que obtén esta definición da historia entendida como un obxecto social, de xénero, ecologista. Nos sorprendeu, de feito, paralelamente a difusión e a chegada de respostas á encuesta, nos estábamos elaborando unha plataforma historiográfica que se chama o Manifesto Historiográfico, que deu a luz un 11 de setembro do ano 2011, moi famoso por outro motivo, pero non por casualidade, pois ese día sacamos a luz un manifesto historiográfico de historia de debate. A verdade que podemos poñer 12 ou 10, pero obviamente pusemos 11, porque cadra que nesos días rematamos a súa elaboración, o damos a conocer en internet, e nos pareceu importante poñer o día 11, porque foi nesa semana, porque nos parecía de que
a caída das Torres Gemelas era un acontecemento histórico importante e a salida á luz pública internacionalmente do manifesto de Historia de Debate era un acontecemento historiográfico importante, por lo menos para nós. Saberíamos hasta que punto o era para os demais. Evidentemente o foi, porque pasaron 9 anos e foi asinado por máis de 500 profesores de 37 países de todo o mundo, non? Bon, entón, eu recordo que eso se fixo sobre un borrador que redactei eu con 24 colegas de varios países, non? E no momento de redactar os 18 puntos dese manifesto, dos que vos falará Israel San Martín nas próximas clases, pois eu non me atrevín a introducir esta definición que nese momento xa estaba na enquisa como proposta un pouco a ver que reacción provocaba. Non sei, pensaba que como objetivo do manifesto historiográfico era reunir consenso, non? É dicir, sumar, pois que podía ser unha definición demasiado avanzada, non? Considerando que o paradigma feminista e o paradigma ecoloxista, bueno, pois sí, son paradigmas emerxentes, teñen un apoio civil, un apoio social, un apoio académico, pero relativo. Tamén hai, cada vez máis, tamén hai posicións antifeministas e posicións antiecoloxistas. Posicións antifeministas están salindo últimamente con certa forza e teñen un orixen académico. Eu, así como se fala de lendas urbanas, falaría de lendas académicas. Unha lenda académica que anda por aí é de que o feminismo é revanchismo das mulleres. Non turiste, pero os que o din o falan por experiencia propia, generalmente, son profesores de historia, os que eu coñezo, pero tamén hai de outras disciplinas e o din con toda a seriedade e con toda a malignidade de fondo, naturalmente, e porque sempre pode haber unha base real, sempre. Sabedes que os mitos e as lendas teñen, en moitos casos, unha base histórica. Esta ten unha base histórica, o antifeminismo, o feminismo entendido como revanchismo femenino. Por lo tanto, hai un antifeminismo que agora saliu moito máis a flote no medio que nos movemos que cando redactamos o manifesto, desde logo, pero xa se palpaba, todos o sabemos, non? E no tema ecolóxico tamén hai un movimento anticolóxico que se concentrou en negar a existencia do cambio climático e as súas consecuencias funestas e que ten bastante forza no mundo académico tamén, a pesar de todas as evidencias científicas sobre o buraco do ozono e sobre todo o deterioro que estamos vivindo e sufrindo coa emisión de gases e coa destrucción da capa de ozono no mundo, non? E os cambios de clima que estamos vivindo por todos os lados. En Galicia, os que xa temos certa edad, que non coñecemos esta evolución climática onde non se sabe o que pode pasar no verán ou o que pode pasar no inverno, onde as propias estacións están bastante diluídas. Podemos ter invernos moi calurosos e veráns moi invernales, non? Eso está pasando por todo o mundo con uns efectos en algúns casos catastróficos. Por lo tanto, aunque en estos 10 últimos anos o anticoloxismo e o antifeminismo se fixo máis evidente, xa daquela era